terrazas onde se cultiva as cepas, non? Se cultiva uva que despois se vinifica para elaborar viños. Se vos fixastes tamén nunhas casetiñas pequeniñas que hai así na ladeira, que son bodegas, eran bodegas de vinificación. Ali había cubas de madeira como estas, vendimiábase, metíase ali a uva, fermentábase, e logo en xaneiro, febreiro, traíase para estas bodegas que dixen antes que se chamaban bodegas de garda, que a función que tiñan era guardar o viño durante todo o ano hasta que se consumira ou se vendera, se comercializara. E esta construcción na que estamos agora, pois é eso. Como podedes ver, pois reúne unhas características, todas teñen máis ou menos as mesmas características, semienterradas, en zonas arboladas para aillar do calor do verán. Moitas veces tiña unha construcción arriba que tamén facía de aillante, unha habitación ou parte de vivenda. A función era eso, aislar do exterior do calor do verán. As bodegas estas, ahora estamos así un pouco, somos moitos aquí, pero bueno, para facerse unha idea, suelos de terra que regulaban a humedade, a orientación sempre a porta de entrada hacia a naciente e un pequeno hueco a poniente, que o que creaba era unha corrente de aire no interior da bodega que mantiña sempre a temperatura constante durante todo o ano. Entra nesa máquina que se pon fora, desde logo, e separa, como dixeche tú, o racimo, o vago da parte da madeira, e ven directamente as cubas a partir dunha variedade que se chama mencía, e o resultado dos viños son viños moi afrutados, que recordan a frutos roxos do bosque, frambuesa, arándano, incluso caxis, é unha outra froita similar ás outras. Un pouco que son viños bastante afrutados porque son viños xóvenes. Tamén elaboramos viños destinados a madeira e aí xa as características son outras. Os campesinos, desde cando? Desde tempos da Idade Media, incluso antes. Hai máis de 1000 anos. Imaginade vos o que foi para os campesinos da Idade Media, sin tecnoloxía, sin máquinas, todo a man, levantar todos eses muros por todas as ladeiras. Como podían facer? A cantidad de traballo que ten eso. Percibides eso? Non había máquinas e había que levantar todos eses muros que siguen toda a ribeira do río Miño. Isto leva un traballo enorme para coller as uvas. Hoxe en día mesmo non hai máquinas que poidan permitir recoller esa produción e sacala para arriba. Faise a man. Con aquelas cestas que vistedes na bodega, baixaban os homes e siguen baixando, cargados como mochilas, a recoller as uvas e a subilas. De acordo? Non empregan animais? Non. No pasado utilizaban burros, podían utilizar burros, pero a división da propiedade é tan grande e tan pequena que facían o viño xa na propia adega aquí. E xa non o levaban para arriba. Ora, hai comarcas de Ribeira Sacra máis avanzadas, con grandes adegas e grandes extensións de cultivos, que poñen uns ascensores, un comanso de raíces. Eso xa é moito máis moderno. Isto é tradicional.